El Partido Popular inicia el nuevo curso político prestando especial atención a la situación económica del país e de Ourense en particular. É certo que na nosa provincia nin as grandes crises nin as fortes recuperacións se notan ca mesma intensidade, pero é evidente que a actividade económica na nosa provincia ten baixado espectacularmente, sobre todo no sector da construción, onde se aprecian, en algúns casos, baixadas dun 25%. Celso Delgado cree que sí hay margen de maniobra ante la crisis, que debe lucharse contra la subida de precios y pide al gobierno de Zapatero que reaccione frente a la cifra de 18.500 parados que registra ya Ourense. O salario medio ourensán é de 1.275 euros, que Ourense ten un 42% dos fogares que dependen só das pensións e que temos 78.000 persoas en fogares con persoas maiores de 65 anos. Por lo tanto, hai un problema forte no que a inflación galopante que Galicia vive con máis intensidade que no resto de España, pois está perxudicando moito as economías familiares. En cuestión de infraestructuras, Delgado critica la falta de compromiso de las ministras gallegas en Madrid y también de Touriño. Por su parte, Jesús Vázquez hacía referencia a la sanción de Adif, preguntándose por qué no hay expediente sancionador. Habiendo pruebas de que hubo un vertido por parte de Adif, un vertido altamente contaminante, que hai ademais un expediente aberto con dúas resolucións de 6.000 e 3.000 euros por parte do Concello, do mesmo signo político. Non entendemos como dan o tema por calado e pasados 4 ou 5 meses xa desde que aconteceu aquel acontecemento, pois todavía non hai aperturado un expediente sancionador a Adif.